Sabías que tal día como hoxe do ano 1981, promúlgase o Estatuto de Autonomía de Galicia. Recoñece a esta comunidade autónoma a súa condición de nacionalidade histórica, e di que os poderes nos que se basea son o propio Estatuto, a Constitución, e o pobo galego. O 21 do mes de decembro do ano 1980, tivo lugar o referendo, ratificouse en febreiro do ano 1981, no Congreso dos Deputados, e promulgado definitivamente en abril. Seguramente quixeron coller o ano do referendo para a conmemoración no selo. Tivo o seu precedente no Estatuto de Autonomía de Galicia de 1936, durante a Segunda República. O proxecto de Estatuto de Autonomía, aprobado o 28 do mes de xuño do ano 1936, por maioría en referendo, que non chegou a entrar en vigor debido ao golpe de Estado fascista contra o goberno.